O 11 de outubro é o Día Internacional da Nena, así que os libros que vos traemos hoxe van dedicados a todas as nenas. Na biblioteca infantil, La niña que caminaba entre aromas, de Ariel Andrés Almada. Ana non pode ver, pero sabe facer cousas moi especiais. Un precioso conto sobre como todos podemos transformar as nosas debilidades en fortalezas. Na sección juvenil, La niña que salvou os libros, de Klaus Hagerup. Ana decátase de que os libros que ninguén quere tomar prestados na biblioteca destrúense. Pero que ocorre con quen vive dentro deses libros? Desaparecen tamén? A idea de que todo ese mundo máxico e os seus habitantes pérdanse para sempre faiselle insoportable. Así é como Ana emprende unha viaxe cunha misión que ninguén logrou ata entón, salvar aos libros do esquecemento. Na sección de adultos, La niña de oro puro, de Margaret Rable. É a historia dunha nena autista, da súa nai e da vida en si mesma. Entre os libros de non ficción, Con ojos de niña, un diario de la Guerra Civil Española, da Encarnación Martorell y Gil. Este libro é o testemunho biográfico dunha nena de 12 anos que plasmou nun diario as súas impresións sobre a Guerra Civil. E para os libros da Biblia da Coruna, La niña invisible. En tempos dos avós dos teus avós, cando aínda non se inventaran os bons días, Tro quixo facer a viaxe, pero na tribo dos invisibles, a viaxe só facían os nenos. E Tro era unha nena, así que decidiu facer o que facían os nenos. Saiu na noite e